xa que estamos moi entrenadas as mulleres, eso sí que o vivimos desde nenas, estamos moi entrenadas a coñecer, antes que a nadie, incluso as necesidades da xente que nos rodea, antes que eles mesmos. E iso eu penso que é algo que somente se pode entender cando un está habituada a facer ou a interiorizar que debe de facer esas cousas. Entón, iso é o que temos que desaprender. Nós, polo noso lado, temos que desaprender moitas cousas. Unha delas é esa, é poñernos en primeiro lugar. É poder, porque de alguma maneira, para poder ter tamén unha relación amorosa sana, vámoslo ver, primeiro temos que ter a autoestima moi ben armada, porque senón é moi fácil. É moi fácil para o outro ou outra poder xogar con esa autoestima e poder vivir relacións que non son sanas e que son violentas. Entón, con eso non estou dicindo que temos que facernos ou flagelarnos por ser corresponsables, porque temos esa corresponsabilidade, senón asumir que hai límites e que temos que impoñelos nós.